Bueno, pois boa tarde. É un placer reunirse nesta librería e compartir un tempo arredor dun libro de poemas. E ademais, se cadra, é moi importante saber que estamos diante dunha persoa, Claudia Castro, que ama profundamente a poesía, que non escribe por escribir, senón porque sente a paixón de escribir poesía, e de Luz Veloso, que é unha ilustradora para min das que van cada día máis cara arriba e cada día fan cousas máis interesantes e ten unha liña que realmente paga a pena seguir, non? Ben, é un libro de poemas e concita aquí unha certa, a min, moita ilusión. Eu xa tive a fortuna de presentar o anterior libro de Claudia e agora volver a entrar no seu mundo de Amiga Lúa, Amigo Mar. Paréceme un libro de bastante xa, de moito fuste, xa moi distinto ao anterior e sempre con cousas que sorprenden. Para empezar, un pouco o seu espírito. Eu quero inventar un mundo, eu quero pensar un mar onde os peixes van á escola e as sereas navegar. Os corsarios achan algas, as baleas van pescar, os golfiños son doutores e as medusas bailan valse. Pola noite o ceo pinga e as estrelas son de mar, os días son travesías e as estacións veráns. Eu quero inventar un mundo e sereu a capitá. Sen dúbida ninguna que é a capitá. Di a autora no limiar deste libro de Amiga Lúa, Amigo Mar, que Iris Murdoch afirma que a poesía é entendernos a nós mesmos como a seres humanos dende o máis sutil, verdadeiro e fermoso. Eu engadiría que a poesía nos permite coñecernos de verdade, pero tamén coñecer o mundo que nos rodea a través das palabras, das imaxes, do ritmo, das sensacións. Porque a poesía non dá respostas, é importante que teñamos isto claro, non dá respostas, pero nos obríganos a facernos preguntas e así emprender a procura das diferentes realidades nas que vivimos. E si, sen dúbida temos que comezar coa rapazada, dende as primeiras idades, porque este libro é un libro pensado nos nenos e as nenas, pero tamén nos adultos. Porque un bo libro non ten idade. E aos nenos e as nenas hai que poñerlles o antes posible un libro nas mans, hai que dicirlles a poesía en voz alta, hai que dotalos dun amor cara ao lirismo poético dende as primeiras idades, porque o xogo, porque a música vanlles facer un ben que nós non somos aínda quen de medir. Eu pídolles ás e aos poetas que tomen conciencia da importancia de poñer nas mans dos nenos e das nenas textos intelixentes, que non os infantilicen, que partan do respecto e do agarimo polos pequenos e pequenas, porque as nenas e os nenos son nenos e nenas, pero non son parvos. Xa os infantiliza bastante a sociedade como para que os poetas que escribimos pensando neles continuemos con esa liña que eu, dende logo, abomino, da que eu realmente abomino. Un libro de poemas, porque é o que nos ocupa hoxe, debe estar escrito
dende o coidado da linguaxe, dende o ton lírico e rico en imaxes, dende a provocación, a explosión dos sentidos no lectorado, dende a emoción poética, sen esquecer o humor se cadra, a ironía, o xogo, e sen ningunha dúbida que provoquen reflexión, que provoquen tamén reflexión, porque aos nenos e as nenas hai que motivalos, empurralos xa a pensar dende as primeiras idades. Non me gustan os poemas planos, nin tópicos, nin que carezan de musicalidade e intención literaria. Os nenos e as nenas deben saber que a poesía dirixida a eles debe ser unha festa dos sentidos e debe entrar na súa contorna en voz alta. Eu digo que un libro de poemas que non se poda dicir en voz alta e resoe no ambiente para que vayan absorbendo todo aquilo que queda no aire é un libro fallido, ou polo menos con outros obxectivos. Ben, isto é un pouco para encadrar a miña visión do que debe de ser un poemario para os nenos. Un poemario para nenos e nenas que nos permite, dende o principio, ter que loitar moito para que chegue ás mans deles e delas, porque a poesía é a irmá pobre da literatura xunto co teatro, desgraciadamente. Dúas das cousas que gustan máis precisamente nas aulas. Aos nenos gustalles actuar, e as nenas, e aos nenos gustalles dicir a poesía en voz alta cando realmente se lle transmite con paixón e convencemento de que o que estás facendo é algo no que ti crees. Porque hai demasiadas persoas que no canto de transmitir a verdadeira paixón poética o que fan é reproducir esquemas e din un poema como din exercicio 5 da páxina 24, exactamente igual. Por iso, para min é fundamental ter bons textos, saber elixilos e logo aproveitar que eses textos están aí para facer deles un verdadeiro prazer e que guste e que ademais de gustar os cambie de algún xeito, que os cambie. Ben, pois todo isto e moito máis posúe este fermoso poemario de Claudia Castro. Debo dicir que me engaiolou dende o principio. Sentín o seu espírito como meu. Porque Claudia quere inventar un mundo poético para agasallalo a quen o queira vivir ou a quen queira vivir nel. De aí ese poema con que eu comecei para, de alguna maneira, expresar os seus obxectivos, que a min pareceme moi interesante. A poesía de Amiga Lúa, Amigo Mar flúe como un río que só se detén para amosarnos beleza. Son soños para alumar as noites negras. Son versos que permiten agarrarnos a eles e camiñar xuntos. No poemario fálasenos de conquistas, de asexos, de silencios, de agasallos, de uveos á lúa, de compromiso cos máis débiles. Claudia convéncenos de que os poetas temos uns zapatos que nos permiten fuxir voando, que cantan como os grilos grazas ás súas ás. Eu levo veganos abrindo portas a outros poetas, homes e mulleres que me falan unhas veces ao oído e outras veces en voz alta. Gústame dialogar con eles e con elas. Gústanme os seus delirios, as súas confesións e as súas loitas, tanto internas como externas. Pois ben, aplaudo neste poemario o diálogo que a autora mantén con poetas británicas e americanas moi queridas por ela ou que nalgún momento a sacudiron.
Así aparecen poemas inspirados por grandes mulleres da poesía, como Emily Dickinson, como Elizabeth Barrett Browning, Cristina Rossetti, Elinor Farjon, Valerie Bloom, sen esquecer a figura de Edward Lear cos seus limericks. Neso se nota que Claudia é unha persoa inqueda, que non quere simplemente ir ao doado. E iso é algo que eu personalmente agradezo moito. Claudia Castro consegue tecer un poemario intenso, líricamente, pero fresco, áxil e dunha musicalidade evidente. Versos moi ben tecidos ao servizo dun discurso poético coherente dende o principio no seu planteamento. Punto e aparte, teño que deixar de lado, pero fíxome unha ilusión enorme, é a alusión ao meu rato, ese que lle dixo a lúa que xa non estaba namorado dela. Unha chiscadela en forma de poema que agradezco profundamente. Un rato dixolle a lúa, nunca reparas en min, por iso vivo na rúa metido nun calcetín. Ela mirouno abraiada, deronlle ganas de rir, daquela apagou a lámpada e dispúxose a dormir. Polo rexeitamento da lúa, o ratiño namorado berroulle con moita forza, xa non estou namorado. Ben, pois isto deulle a Claudia, e eu agradezo moitísimo, fixome moitísima ilusión, que fixese a alusión a iso. Hai un poema que me chamou especialmente a atención e que vou ler. É un problema que de alguma maneira fala do que eu penso, que son as emocións. E di así o poema: que é un emocionario? Un valioso dicionario que me acompaña a diario, unha biblioteca andante sen armas nin cabaleiro, unha colección xigante de corazóns palpitantes, firmes, ocos ou senlleiros. Este meu corazón sabio ben sabe como me sinto. Se estou triste, faime cóxegas, se estou leda, dorme un chisco. A paixón é un belisco para navegar os días. O truco é saber escoitar estes latexos de mar. Que me esquecín de poñer en silencio isto. É a primeira vez que me pasa, pero é a emoción. Hai confianza. Ben, e chegados a este punto, vou ir rematando, pero chegados a este punto, debo afirmar que un libro pode ser mellorado ou pode melloralo o labor da ilustración. Eu son un enorme admirador das ilustradoras e dos ilustradores. Eu penso que todo libro debería ter unha ilustración, algunha ilustración. Todos. Para adultos, para nenos e para intermedios. Para todos. Non é posible, pero a min calquera libro que veña belidamente ilustrado gústame moito máis que se non está. En este libro, abofé que aquí ocorre que, sendo magnífico en texto, fai no mellor a ilustración. Pero claro, non pode ser de outro xeito sendo a ilustradora Luz Veloso. As súas ilustracións son fermosísimas, limpas nos trazos, dotadas dunha ampla sensibilidade lírica, cuns rostros dos personaxes que amosan a expresividade que os poemas precisan para facerse mellores. Luz Veloso é a primeira vez que falo dela, ademais. Sigo a súa trayectoria, pero nunca tivera a oportunidade de falar con dela. Fai unha lectura plástica moi de seu. Enseguida sabemos que é de Luz Veloso. Mantendo ese rexistro que a distingue en paralelismo cos poemas, pero sen perder a súa visión, a súa lectura, a súa recreación, a súa maneira de ver os versos. Como gran ilustradora que é, non se remite a plasmar o que le, senón que lle dá unha dimensión propia, moi lírica, moi poética e moi atraente. Canta ternura hai nesas olladas que tece nuns rostros femininos que precisan dela.
É maravilloso, se vos fixades, os que teñades o libro, esas expresións das faces, das facianas, son verdadeiramente maravillosas. A min emocionanme. Claudia Castro Luz Veloso acabaron construir un fermoso canto cheo de humanidade, de compromiso coas causas, con causas necesarias. Escalei a montaña, sentime pequena, conquistei a serra, sentime pequena, e aí paro. Puxeron o dedo na chaga dos afectos, da man, das palabras e das imaxes. Os poetas, como os grilos, cantan grazas ás súas ás. Cantan na noite as rentes do chan, cantan na noite e as rentes do chan nacen as estrelas. Sigamos cantando e parabén as dúas por este fermosísimo labor. Bueno, pues eu despois de falar a Antonio non sei que decir. Vamos a dar. Primeiro de nada, moitísimas grazas por estar aquí e por estar, bueno, neste espazo tan estupendo como é para mí un santuario esta librería, que é un lugar Moi acolledor. Acolledor, non? E bueno, a Claudia, porque sei por ela e por Francisco Castro que pensou en min, foi unha das persoas que pensou para que ilustrara este libro, e, bueno, pois para mí é unha honra inmensa. Despois vou falar como ilustradora e como profesora, porque teño que decir que para mí a poesía é moi importante en educación. Quero dicir, é necesaria. Eu, de feito, son profesora de plástica e traballo con poesía, Miguel o sabe. Bueno, Antonio unha vez fixe unha instalación artística con un poema teu, con rapazada. Entón, para min, a poesía é imprescindible, é necesaria. Bueno, pois, non sei que dicir, pero que é unha arma cargada de futuro, porque é unha forma directa de chegar aos corazóns dos nenos e as nenas, non? É a mellor forma que eu coñezo, de feito, é imprescindible. E, bueno, como ilustradora teño que decir que con este libro, aparte de que, bueno, conectei enseguida, o sea, foime, non sei, é como se, bueno, xa o primeiro poema, o dos primeiros poemas que temos, que é o de viaxe, plan de viaxe, bueno, pois, unha das cousas máis maravillosas que hai, que, bueno, neste mundo é poder, bueno, pois, ler e viaxar, non? E estar en diferentes espazos. Entón, eu xa, ni ben empecé a ler, identifiqueime cos poemas. É un libro feminista, é un libro violeta, para min, non? Entón, por eso a capa é deste color. É un libro femenino, non? Que fala de, bueno, aprendín tamén, e coñecín unha das cousas que fixen para ilustralo foi buscar, non? Quen eran algunhas persoas, por non as coñecía, non sabía quen era. Por exemplo, esta ilustración que temos de pequena, que despois Maya Angelou, creo que se dicía así, non sabía quen era, non? Quedei completamente namorada, non? Deste poema. E de Kabul, non? Que tamén, bueno, de feito, esta rapaza existe, porque unha das cousas que fago para que esas miradas teñan ou eses persoaxes me cheguen é inspirarme en persoas reales, non? Entón, esta rapaza inspireme nunha rapaza galega, bueno, galega, non, de Kabul, que viu a Galicia porque os talibáns a perseguían por aprender dunha forma, pois, na rede, un poquinho fora do legal, ali en Kabul, non? Que non se pode aprender, non se pode estudiar, as nenas non teñen dereito á educación, pois levou un premio de astronomía por o que aprendeu, non? Na rede. E tivo que vir a Galicia, ca súa familia, bueno, pois, non lembro ahora o nome, pero é unha estrela, vale? É esa rapaza.
E, bueno, outro día entereime de que, podo dicilo, Sí, sí. que este poema está inspirado en ti. Eso non lo sabía. Eso sí que non o sabía. Eso sí xa que xa ainda me emociona máis. Porque entereime porque, bueno, eu cando pensei en Zapatos do poeta, eu nese momento pensei en Miguel. Miguel dixeron, pensei non é en tan bo Antonio. poeta, Miguel é moi bo narrador, pero non, é unha broma, Coincido con el que, bueno, eu interpretei, bueno, está como saltando como se o libro fose o que está impulsando, non, a ese ceo, esas alas, que para crear, eu penso que eso temos en común, todos os que creamos, non, que tes que estar incómodo, que che apreten os zapatos. Entón, non sei, eu agradezco muitísimo a Claudia que pensase en min, porque, bueno, é unha poesía comprometida, é unha poesía ca que eu aprendín, a que, bueno, que ademais contaxoume ese amor por Corme, por a súa terra, que se ve, non? E que eu outro día comentáballe que non sei, que, bueno, que descubrín onde estaba porque por o libro. E porque tuven que viñeron a visitarme unha familia que teño en Andalucía e, bueno, fun hasta ali e, bueno, é maravillosa. É que ledes o libro e contaxa, non? Ese amor pola terra. E, bueno, eu... Moi ben, non? Moi ben. Deixei a chuleta na casa. Está estupendo. Que dicir? Bueno, primeiro vou decir que eu hoxe son feliz. Feliz porque, sí, podíamos ter máis público, pero eu non necesito máis para ser feliz. Quero dicir, estou presentando o meu libro, que para min é un libro ben especial coas dúas persoas que creo que me acompañen, Antonio e Luz, e cos lectores e público que creo que estean aquí. Co cal non necesito a ningún máis, volo aseguro. Feliz por estar na librería Cartabón, encántame, igual que me gusta elixir as persoas que quero que me arroupen, están comigo, gustame elixir os espazos, vale? E sempre opto por, como digo eu, librerías con alma, porque non todas as librerías tratan igual os autores e as autoras co mesmo respeto e co mesmo agarimo. Por iso estou encantada aquí na librería Cartabón con todos vos e inmensamente agradecida. Despois desa presentación tan fantástica de Antonio e de Luz, eu vou vos falar un poquinho do proceso creativo do libro, ¿no? de como xurdiu este libro, que é o que podo aportar. A ver, este libro xurdiu no confinamento, hai ala, antes paraba con Santiago aí a mediodía, que hai 2 anos e pico, dun día para outro nos vimos pechados nas nosas casas, o noso estilo de vida cambiou, os nosos hábitos cambiaron, tivo moitas cousas malas, pero tamén tivo moitas cousas boas. No meu caso, recuperei o prazer de estudar literatura, de volver a estudar literatura inglesa e americana. Recuperei o prazer de estudar aquelas autoras anglófonas que a min me inspiraran. Empecé a investigar autoras que escribiran para a cativada ou autoras que tiñan versos que se adaptaban para a cativada. Vale? Este libro ten 2 fases, teño que dicir. As 2 rematan en Corme. A primeira fase do libro rematei en Corme, empecé, xa vos digo, no confinamento, ese verán, en agosto, rematei en Corme, e lembro que a mañá que rematei fun a unha praia moi fermosa acá en Corme, que se chama Praia de Hermida, e escribín unha mensaxe de WhatsApp. E escribín Antonio. E lle puxen mestre, el sabe que a única persoa neste mundo a que eu chamo mestre, e lle dixen, mestre, veño de rematar un libro, son feliz. Recordo perfectamente. Efectivamente. Despois,
bueno, con estas inseguridades que eu creo que todos os creadores, o comentaba outro día con Luz, todas as persoas que creamos temos inseguridades, necesitaba enviarlle ese borrador. Eu non quería facer unha tese de doutoramento, pero sí quería que o meu libro tivese un criterio, que alguén con coñecemento de causa me dixese as autoras están ben escollidas, boto de menos esta autora, as traducións, porque traducín versos do inglés ao galego, están ben feitas, entón pasei yo e enviei o libro a Manuela Palacios, que é a profesora de literatura inglesa na Universidade de Santiago. Despois desa criba de Manuela, empeza a segunda fase. A segunda fase foi enviarlo a Galaxia, a Francisco Castro, director de Galaxia. El sugeriume 2 cambios para este libro. 2 cambios que creo que foron acertados. Primeiro, este libro originariamente non se titulaba Amigo Lúa, Amigo Mar, se titulaba Moon, Me and the Sea. Que pasa? Que Francisco recomendoume que buscas un título en galego. Costoume moito. De feito, conseguí que o título en inglés originario quedara de subtítulo. Que quería que o conservase porque me parecía importante. E logo tamén, bueno, solicitoume que ampliara cuns poemas máis o libro. Eu creo que foi acertado. E bueno, esa segunda fase tamén rematou en Corme. Ao final, Corme sempre o remate. Agosto sempre, o mes de agosto en Corme o remate sempre dos meus libros. Ao rematar a segunda fase, reenviei de novo ao director de Galaxia, e aí é cando me pregunta quen quero eu que ilustre o libro. Eu dei o nome de 2 ilustradoras, unha non o vou decir, non sería elegante, e outra é Luz Veloso. O certo que cando me dixo que lle ofrecera a Luz e que Luz aceptara, eu daba salto de alegría. De feito, eu digo moitas veces que este libro é un libro que ten 2 nais, porque este libro non sería o mesmo se non tivese as ilustracións de Luz. Ela sábeo. Eu lle dicía que se este libro se construíse de maneira sincronizada, se eu fose escribindo os poemas a medida que Luz fose facendo esas ilustracións, non creo que o resultado fose diferente. Porque realmente eu sinto así. Sí, eu tamén. Bueno, de feito, cando che mandei a ilustración ao final, estaba así. Porque eso, o resultado foi, a min parece fermosísimo e estamos moi en sintonía, moi en sintonía. Que máis dicir deste libro? É un libro nomeadamente feminista. É un libro, sí, escrito en clave de igualdade. É curioso, hoxe en Vigo, bueno, hai unha manifestación agora, estamos a 25 de novembro, o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller. E sí, é un libro premeditadamente feminista. Porque feminismo é igualdade. Por iso non entendo que non se poida ser feminista. Por iso é un libro para os nenos, un pouco para os nenos e moito para as nenas. Por iso é un libro que ten poemas como O mar inventado, que recitaba Antonio. Porque o mar inventado quere dicirlle ás nenas que elas poden decidir o seu destino. Por iso é un libro que contén poemas como A pinga rebelde, que quere dicirlle ás nenas que podemos ser libres para elixir as nosas propias escravitudes. Por eso un libro que ten poemas como Pequena, porque as mulleres adoecemos do síndrome da impostora. Porque moitas veces nos parece que chegamos onde estamos por cuestión de sorte e non por cuestión de méritos. Por iso un libro que ten poemas como Estrelas de Kabul. Porque cando eu remate este libro en Corme, os talibáns acababan de chegar ao goberno en Afganistán e sentíame obrigada a escribir un poema para as nenas de Kabul. É un libro... Permíteme unha cosa. Permites interrumpirme un segundo? Por suposto. Isto que está dicindo é moi interesante, porque ti lees o libro e, en principio,
ten algo moi importante, que malia o que está dicindo alguén pode pensar, bueno, pero isto é medio panfleto, non? Está a favor de non sei que, está dicindo, non, está tan ben expresado que dá lugar a múltiples interpretacións. E a min iso é algo que me gusta. E unha das interpretacións fundamentais é o que te estás dicindo. Por iso é moito máis interesante que se dixeras claramente determinadas cousas, non? A min pareceme moi bonito que estás dicindo, porque está impregnado do teu lirismo e aí é cando sinalas, pero pode ter máis lecturas, moito máis aberto, e iso é importante. Perdón, non? Sí, así é. É un libro que quere contribuir a saldar determinadas débedas. Por eso non é casual a dedicatoria. Eu teño 2 fillos, un fillo e unha filla, pero o libro está dedicado á miña filla. Está dedicado a Xulia para que nunca deixe de miañarlle a lúa. Tampouco é casual que elixira autoras e non autores. E, por suposto, tamén hai temas colaterais. Hai temas como, aparecen en poemas como Emocionario, que é unha reivindicación das emocións, porque eu creo que adoecemos de... o sea, na nosa educación, non había educación emocional, pero os nenos de hoxe en día teñen moitas carencias en educación emocional. E creo que é importantísimo diagnosticar as nosas emocións para logo poder expresalas. Aí, poemas como Emocionario. Tamén poemas como Plan de Viaxe, que sei que a Luz lle gusta especialmente, que é unha reivindicación da lectura, porque a lectura é unha viaxe, unha aventura, un vehículo para abrir a mente, para abrirnos o respeto e a tolerancia. E tamén, un tema colateral é a importancia de achegar a poesía aos nosos nenos. De aí, e nenas, de aí poemas como O rato de Antonio ou Zapatos de poeta. Dicía Gloria Fuertes que un neno cun libro de poesía nas mans nunca terá de maior un arma entre elas. Eu creo que hai que perderlle o medo á poesía, porque a poesía non morde. Por iso quero animarvos a ler poesía. A ler un libro como este, como adultos, pero tamén lembrando que todos levamos un neno ou unha nena dentro. E que é importante ler este libro con ollos de neno e de nena. E para rematar, quero dicir 2 frases que para min son importantes e que escoitei o mestre, que é que os libros non teñen idade, de aí que non debemos diferenciar libros de literatura para cativada e libros de literatura para adultos, porque non, pensade no Principiño, mesmamente. E outro tema que para min é fundamental, que é a capacidade transformadora da arte e da poesía. Porque non entendo escrita sen compromiso. E sen emoción. E sen emoción. De aí Emocionario. Efectivamente. Eso me gustou especialmente tamén ese poema, porque eu manteño que a poesía sen emoción non é poesía, é outra cousa. Así. Chamémoslle como que iramos chamarlle, pero a poesía sen emoción non é poesía. É outra historia, é un edificio moi ben construído e tal e cual, pero dentro non hai nada. Así. E a mí eso sí que me preocupa. Así, a ver, de feito, bueno, isto xa se está volvendo unha conversa, pero bueno, estamos entre amigos e amigas. Claro. Eu sempre digo que para min o máis grande e a responsabilidade máis grande que hai na creación artística, da igual que sexa ilustración, que sexa escrita, que sexa pintura, é a capacidade de emocionar. Claro. A mí o que me parece máis grande cando alguén se achega a ti e te di emocionachesme. Cando recitas este poema, emocionache, cando vin a túa ilustración. É que soy grande. Totalmente. Eso é moi grande. Bueno, e dito isto, imos recitar uns poemas. Ou cando algún che di que o primeiro libro que leu de poesía foi meu. Caso de Xandra. Pois, se vos parece, imos recitar algúns poemas. Que vos parece se recitamos Luz e Antonio? Bueno, o mar inventado collichesmo porque tiña o marcado, Antonio. O mar inventado, xa o colliches ti. O primeiro. Se collemos algún do público para que nos... Bueno, sí, a Miguel temos aí para recitar.
é que este... Miguel, ven, Miguel. Xandra, quen se anime. Claro. Bueno, Porque aí sentados están moi cómodos. eso sí, total, total. Sí. A min encanto me... mirar o canon e digo, ai Dios. Agobio. Bueno, temos aquí un poeta entre o público. Miguel, que che apetece ler? No, tiene marchas. Quédate aquí, hola. ¿A dónde vas? Se ha marchado. Que te apetece ler, Miguel? Lo que me pidas, tío. Eu? Sí. A ver. Elige ti. E má que compromiso. Pois mira esta. Que non está ensayado. Que O todo que teña elegido, así. Escalí a montaña, sentinme pequena. Conquistei a serra, sentinme pequena. Naveguei o río, sentinme pequena. Vencín a corrente, sentinme pequena. Sachei unha horta, sentinme pequena. Apañei patacas, sentinme pequena. Escribín un verso, sentinme pequena. Recitei un poema e sentinme pequena. Sabéndome grande, sigo a sentirme pequena. Qué bonito. Vou ler este... Estamos vivindo días grises. Moi grises. Sinceramente, estou moi preocupado. O fascismo está asexando por todos os lados. Non nos estamos dando conta de que isto vai moi mal, nese sentido. Se está branqueando o fascismo literalmente. E se está atacando as mulleres especificamente. Un pode estar de acordo non coa ministra de Igualdade, pero o que está pasando esa muller é algo que non se recorda na historia de España. Vivimos días grises. Estou moi molesto e moi preocupado, porque así comezan as cousas. Hai moito odio no aire e son días grises. Entón, temos que coller o poema de que se chama Días grises para respirar un pouco. Debúxame un sol en clave de fa. Quero guardalo nun caixón gastado, cheo de botóns e fíos de lá. Píntame de cores este día escuro, que veñan os amigos, que volvan os amores, que calla este meu muro. Escríbeme un poema que me faga chover, que me encha de paxaros de cabeza aos pés. Teño unha lista de cousas que non se poden mercar, e son tan valiosas como as buguinas do mar. Días grises rematan de cote. Esperemos que se así. Bueno, eu, despois de recitar, vamos, non choredes, por favor, porque isto non é o meu, vale? Non se pode estar pedindo perdón sempre, Ai, por Dios, estou pequena. Bueno, é verdade, o poema... Ese poema É así, acaeche moito. vamos, clavao. Bueno, É eu... grande. Sí, é verdade. Eu vou a de Estrelas de Cabul porque é un poema necesario. Todos son necesarios, pero este é moi necesario. Bueno, de feito, eu penso que debería de estar nun mural, como di o propio poema, pintado nun mural moi grande. Estrelas de Cabul. Cun chisqueiro acedín unha estrela para canda súa nena de Cabul. Para as cativas que naceron orfas, para as rapazas que non van á escola, para as mulleres que non saen soas, para os países cunha guerra diante. Pintemos un mural xigante. Valados con versos, xanelas con mar, portas en chave, corazóns de mazá, páxaros en gaiola e libros con as. Esperanza toda. Creo que os que tiña marcado se os fostes lendo. Estupendo, coincidí. Que son maravillosos. É o que ten ser convidado. É o que ten ser convidado. Sí, pero bueno, vou ler que son esos tiñas ti. vou ler A Pinga Rebelde, que realmente
Este poema foi o primeiro poema do libro que escribín, pero logo, a hora de colocalos, quedou no medio. E aparte é un poema inspirado nos versos de Maya Angelou, que din así: a pinga rebelde, sombras na parede, ruídos no recibidor. A vida non me dá medo en absoluto. Maya Angelou. Son unha pinga de auga que se deixa levar polo vento, que corre, canta e danza ata perder o alento. Se alguén quere atraparme, mollarei-no sen piedade. Aínda que son pequerrecha, busco a miña liberdade. Non lle teño medo á vida. Vida, non che teño medo. As sombras son sombras e eu non me arredo. Por cada ruído, un sorriso. Por cada gaiola, unha canción. Por cada pesadelo, un soño. Por cada vivencia, unha emoción. Maya Angelou, que naceu nos Estados Unidos en 1928 e morreu en 2014, foi activista a prol dos dereitos humanos e loitou pola xustiza e a igualdade das mulleres e da xente de cor. Moitas grazas.